falo. Por fin. Oh, por fin. Xa a Sociedade Liceo recupera unha actividade moi importante. Nada máis e nada menos que algo tan máxico como é o teatro. E vámoslo facer cunha pequena xoia do gran dramaturgo italiano Dario Fo. Pero non temas, de agora en adiante non me desacougarei máis. Mellor, a partir de agora deixa de dicirme a donde vas, porque a min me dá... Dario Fo foi un xenio da dramaturgia mundial. No ano 1997 se concedeu o Premio Nobel de Literatura. Ele e a súa dona, Franca Rame, traballaron moito tempo para a televisión italiana, hasta que un día decidiron deixalo e crearon a súa propia compañía. Eles mesmos escribían os textos e eles mesmos os representaban. Que pensarás de min? Quizáis fixen mal e todo é tan pronto. Estou segura de que a tua muller se resistiu moito máis que a mí. Que ten que ver a miña muller? Estivo sempre chea de prexuicios, de complexos pequeno-burgueses. Pero, se non te importa, comenzarei por cando tiña 5 anos. De antes non recordo nada. Desta maneira, crearon un teatro distinto, un teatro nada convencional, un teatro sorprendente, divertido, que se pode comparar, salvando as distancias, co chamado vodevil francés, non? Pero con un toque personal de Dario Fo, naturalmente. Desvergoñado, oír unha voz de muller, quen é? Tranquila, debe ser un erro. Nunca escoitei esta voz. Pois eu si que escoitei. É inútil que disimules. Asasino, canalla, por fin te descubrí. Tería unha parálise, xa non podería falar e a nós vemos igual de ben. Pois a min non me ven nada ben. Nada ben. Decía o noso querido Pepa Grelo que o teatro de Dario Fo era algo así como a lamprea. Ou che gusta moito ou non che gusta nada. Eu debo confesar que a mí me gusta moito o teatro, non a lamprea. Entón, como digo, a obra que van a ver ustedes hoxe é un carrusel de situacións e diálogos sorprendentes, surrealistas. Aquí está, con pixama baixo o brazo, xa disposto, cabaleiro. Un malentendido, máis ou menos, que a noite que levamos. Agora vaite rápido, onde tes a chave? Aquí, no abrigo. Non vale. Isto é pasar. Se salían a coñortar, faxa de la ver, o bote inxarís, e de súbito, sas, espúmase todo. Pois non, así non vale. Voume ao